Bueno, despois dunha longa sesión de estilismo e de preparación desta entrevista, imos a facer unha entrevista a la Limón, denominada así, está saíndo no Comer e Falar e en Feraventuras, ao mesmo tempo. Co meu compañeiro José Antonio, como estás, compañeiro? Cojonudo. Claro, estamos os dous así como moi contentos porque acabamos de cear, xantar, como se di aquí en Portugal, e de disfrutar dunha cea maravillosa no hotel restaurante Termas. E por que estamos tan contentos? Porque Carla nos deu moi ben de cear. Carla, como estás? Estou bem, obrigada. Levas moitas horas traballando xa, eh? Sim, muitas horas. Moitas horas. E tes que aguantar ahora os xornalistas aquí, eh? Aguenta. Aguantas ben, non? Bueno, Carla, ti que pareces unha rapaza moi nova, pero xa levas uns cuantos anos desto, non? Muitos anos. Cantos levas? Ai, não sei. Queres que eu diga? Sí. Desde os 16 anos. Desde os 6 anos estás na 16 cociña? anos, eu tenho 53. Na cociña? Sim. Bueno, a ver, cóntame como foi Quantos eso de empezar aos contas? 6 anos. Quantos? 16. Ah, 16. 16. Perdoa, xa decía que 6 eran moi poucos. Pronto ya. Eso podría ser incluso explotación infantil. Non pode ser. 16 anos levas na cociña. Sim. Pero por paixón, por circunstancias. Porque a minha mãe estaba aqui e isto é tudo nosso. Claro. Porque claro, este hotel restaurante cantos anos ten? Ah, pai, 120, 130. 130 anos. Família para família, de família para família. E sempre foi da vosa familia. Sempre foi da nossa família. Guau, que responsabilidade, non? Muito grande. Moita, Muito non? grande. Já temos para os nossos filhos. Bueno, entón, claro, o sea, 120, 130 anos de historia, claro, eso paréceme unha barbaridade, non? E ademais cantas xeracións pasaron por aquí? En Eu total já serían sou, ai, não sei, eu já sou, vai a quarta geração. A cuarta xa, claro. Terceira ou quarta geração. E xa está aí a quinta. Sim. O sea que se son cinco xeracións aquí. Já está, pai, quarta ou quinta geração. Claro. Terceira ou quarta, sim. Imagino que unha das cousas máis importantes que tivo sempre o turismo aquí en Vizela é, por suposto, o turismo termal, non? Sim. O turismo termal foi sempre a nosso S Libres de Vizela. Claro, pero como pasou en moitos sitios de Europa, o turismo termal tivo diferentes etapas, non? E tivo unhas etapas douradas nas que imagino pasou esa etapa dourada, logo chegou unha etapa muito fraca, moito baixa no que de repente desaparece. Baixou tudo. E ahora se está recuperando bastante outra vez o turismo termal, verdad? Sim, espero bem que sim, mas agora está um bocadinho Covid e essas coisas, agora estamos à espera que isto melhore um bocadinho. Pero que lembras ti daquelas épocas douradas do termalismo? Porque ademais era algo que movía moito xente de moito diñeiro, non? Pessoas de muito lado, muito lado. Nós tínhamos banhistas, 50 pessoas aqui por dia. Ui, muita coisa linda aqui em Vizela. Era lindo, lindo, lindo Vizela, só com os nossos banhistas. Muito lindo. Pero estamos recuperando outra vez ese esplendor, Espero non? bem que sim, espero bem que sim. Bueno, pero para manter ese esplendor tamén hai que ter unha gastronomía boa. Sim. E aquí, neste restaurante, é moi importante esa gastronomía, non? Sim. Nós temos a fama disso, temos um bom hotel, nós já temos um hotel muito grande, nós temos um hotel com muita capacidade para uma boa gastronomia, nós temos que ter a nossa ex-libre de receber bem. Dos pratos que tes na carta, cal é o que máis anos leva na carta? O bacalhau Zé de Pipo. Nosso arroz de camarão com filetes de pescado. Mas o S livre é o bacalhau Zé de Pipo. Vêm pessoas de muito lado comer o nosso bacalhau. Que foi o que ceamos hoxe nós. Sim, nosso bacalhau é o melhor. É o CR7, o bacalhau melhor do mundo. Esa receita de quen, de cantos anos atrás é? Oh, não sei, a minha mãe, é o bacalhau da minha mãe. Queda claro. Por isso, é o bacalhau dela, é o nosso bacalhau à Zé de Pipo. Con ese sorriso dáme a sensación de que ti disfrutas moito con esto. Eu gosto. Gostas moito. Gosto muito. A pesar de levar dende as 7 da mañá traballando. Oh, é só de vez em quando. Pois non sei se o meu querido José Antonio quere facerche algunha pregunta. Pero a verdade é que é un gustazo estar aquí charlando contigo, eh? Sí que le voy a hacer una pregunta porque esta sonrisa lo dice todo. Y nuestra sonrisa después de tomar este bacalao. ¿Cuál es el secreto de ese bacalao? Não tem segredo. São as nossas Sí, mãos. O sea, el cariño. O nosso carinho, El cariño. O nosso dom. Porque há muita gente que faz o nosso bacalhau, mas o bacalhau melhor é o nosso. Sin duda, aquí damos fe, estamos aí disfrutando y salían bandejas y bandejas. É o nosso bacalhau, não há Espectacular, hipótese. É espectacular, é melhor. Espectacular. Tivemos com carinho, fizemos aquele amor, é o nosso bacalhau, o melhor bacalhau de Vizela é o nosso. Y lo que me gusta es que este es un bacalao que tiene mucha antigüedad, es un plato tradicional. Sim. No, no habéis perdido, a pesar de que es un No. restaurante moderno, es un No. restaurante No. profesional, Sempre, pero es sempre, tradición. A nossa tradição é sempre o mesmo. Tradición. Sempre, sempre, sempre. Y es el mismo bacalao que se comía aquí hace 50 años. É igual. Igual, sin, Igual. sin Não há ninguém, nada, nada, nada. Não tradición. muda nada. Pues que siga así. Nosso bacalhau é sempre o mesmo. Se algo É a nossa tradição, é o nosso orgulho. Si algo funciona, no lo cambiamos. E é o mellor bacalao do mundo. É CR7, o melhor bacalhau do mundo. Pero Grazas, Carla, de verdade, eh? Sabe porquê? Ai, ai, tá bem, está a falar. Eu sei, Mas eu sei. é porque nós temos aqui um cliente que vem aqui e diz: eu venho aqui buscar o melhor bacalhau do mundo, CR7. E nós servimos o nosso bacalhau do melhor do mundo, CR7. E de sobremesa, que tomamos despois do bacalhau? Temos o nosso bolinhol, o nosso bolinhol, as Sete Maravilhas de Portugal. É É o nosso bolinhol. É maridaje perfecto con o bacalhau. Despois del salado, o doce. É. Salgado, Igualzinho. doce. Salgado, doce. É. Perfecto. É, perfecto. Carla, Olha. sigue transmitindo esa maravillosa enerxía ao resto de xeracións, eh? Pronto. Alegría, Obrigado. Esa alegría. Esa alegría.